Cristóbal cantando así. Bueno, pues espero que pasedes unha noite pois moi bonita, que o pasedes ben, que ese é o objetivo dos que estamos aquí arriba. Gustaría presentaros as persoas que estarán que me acompañan. Así que, por favor, preparade os aplausos porque aquí a miña man dereita encontrase un gran guitarrista e unha